Bueno, boas tardes, noites a todas e a todos. Eu son Salvador Soutullo. Bueno, o libro, a idea de facer ese libro me saiu lendo A Pelota Vasca. Sí, lendo A Pelota Vasca dixen, pois non hai unha cousa sobre o nacionalismo galego así en plural. Habían libros en concreto, está A Estrela da Palabra, Nación Galega Existe, Quintana fixo Vontade de Nación, hai varios libros, pero non había un libro en colectivo do nacionalismo. E me surxiu a idea, empecé a falar con xente e me dixeron que sí, que aceptaban a entrevista e que aceptaban sair no libro, e así foi como surxiu a idea. O libro tardou en sair porque logo eu tive un accidente bastante grave, por eso levo a muleta aínda, e bueno, estive en silla de rodas, e tardou en sair, non? Os que saen neste libro completo, porque houve unha primeira parte que son 6, este é o libro completo, son Ana Pontón, Xosé Manuel Beiras, Pilar García Negro, Pablo González Mariñas, Bautista Álvarez, Xesús Veiga Buxán, Suso Seixo, Camilo Nogueira, Antón Arias Curto, Antonio Oca Fernández, Carlos Mella, Francisco Rodríguez e Ana Miranda. O momento de facer o libro coincidiu que era o goberno bipartito, estaba gobernando o bipartito, pero no libro non se fala moito do goberno, porque mentras estaba gobernando non se falaba moito do que se estaba en ese momento. Agora seguramente, se fixera agora, se falaría moito máis do que se estaba facendo en ese momento, pero claro, cando estás na responsabilidade que estás aí facendo, en ese momento o mellor hai que ser máis discretos, non? Nese momento tamén se estaban producindo todas as tensións internas que levaron as dúas escisións de Amio, a de Encontro e Mardiño, logo a Nova, e a de Compromiso por Galicia. Estaba nese momento ocurrindo todo iso dentro da organización. Estaba dentro do BNG, que Antón non é do BNG, está tamén aquí, pero estaba ocurrindo no BNG aquilo. Bueno, pois de todos os entrevistados quería lembrar a Bautista Álvarez, non por nada en especial, sino porque morreu ali polo 16 de setembro de 2017, habendo feito un gran traballo dentro do nacionalismo na creación do UPG. Anteriormente xa estaba el. Aquí hoxe temos a Antón Arias Curto como entrevistado, líder histórico do independentismo galego, que ten un gran traballo feito pola patria. Antón comeza a súa militancia política en Lausanne, en Suiza, en 1962, militou no Partido Comunista de España, Partido Comunista Galego de Galiza, durante 11 anos, e deixouno en 1973 por fortes divergencias ca súa liña política. No 74 e 75 piden o ingreso á Unión do Pobo Galego por feito de ter unha fronte militar, ou a Unión do Pobo Galego en aquel momento. Participou nos comités da Suda loita da Brega, estivo na dirección nacional do Sindicato Obreiro Galego, decidiu excluirse da UPG, coincidindo ca escisión da UPG Línea Proletaria, asiste ao Congreso Fundacional do Partido Galego Proletario, e no 79 participa na creación da loita armada revolucionaria ou galega. Loita armada galega. Tivo contactos con ETA militar e logo integrouse no exército guerrilleiro do pobo galego Ceibe, que xa tiña unhas diferencias
ao respecto do que era a LAR. Tiña unhas organizativas, ideolóxicas tamén, non? Sí, claro, evidente. Despois de pasar por o cárcere, sai en liberdade en febreiro do 83, e na entrevista nos fala de como é a vida dentro da cadea, que é un tema que a min sempre me interesa moito. Eu teño amigos que estiveron tamén anos na cadea, en Barcelona, porque eu nacín ali, estiven ali 35 anos. El comenta a vida, nos comenta a súa análisis, que lle pregunto eu de por que cree que na Galiza haxa tanto preso do PCR grapo. El comenta a súa experiencia con eles, que estivo con eles na cadea. Fala sobre a solidaridade, os abogados, os libros, todo o tema de solidaridade. Explica a súa decisión de tirarse por a xanela nun interrogatorio. E, bueno, analiza a súa visión do goberno bipartito. E isto é basicamente o que comenta, bueno, reseñei eu que comenta Antón, non? Ahora, para rematar, quería ler unha poesía que Antón recitou de memoria e que sale no libro. Carne de yugo ha nacido, más humillado que bello, por el yugo perseguido, con el yugo hasta el cuello. Nace como la herramienta, a los golpes destinado, de una tierra descontenta y de un insatisfecho arado. ¿Quién salvará a este niño, menor de un grano de arena? ¿De dónde saldrá el cuchillo, que rompa su cadena, que salga del corazón de los hombres jornaleros, que antes de ser hombres son y han sido niños junteros? Doulle a palabra, Antón. Bueno, pois, boas tardes a todas e a todos. Agradecer a librería Cartabón a presencia aquí e darlles as gracias, e ao mesmo tempo, pois, o clima social que xa coñecemos todo en este momento, máis que nada para non falar da coronavirus, non? Porque está por aí na mañá a noite, é o tema prácticamente hoxe único, e isto se estuvo a punto de suspender, pero como estaba pedido desde facía moito tempo e xa saliu hoxe na prensa no Faro de Vigo, en Nós e en algún outro lugar, pois este home tamén tiña organizado o viaxe e estuvemos a punto de suspendelo, pero agora estamos aquí. Eu tratarei de ser moi breve e ao mesmo tempo de calmar un pouco ese alarmismo que hai, que penso que non conduce a nada, porque de momento estamos na situación que estamos. Me refiero ao coronavirus. Bueno, máis que nada eu animeime, o libro ten aproximadamente 500 páxinas, non? E das 500 páxinas a mí me sacaron 50 e foron unhas entrevistas que fixera facía bastantes anos, concretamente 12 anos. En este momento teño 75 e o que me animou un pouquiño no libro era tratar de contrarrestar a mínima información que hai sobre as nosas vidas e non irnos aos estereotipos que o enemigo, chámese Estado español, trata de colocarnos constantemente. Eu, con todo orgullo, fui fundador do Partido Comunista de Galicia no ano 68, nas aforas de París, onde estaba Enrique Lister e outra xente, non? E de toda esta xente, pois de Vigo estaba Núñez, Carlos Barros, o que vos fala, Ferreiro e outra xente. Moitas non éramos 20, pero no meu caso tamén tuvo certo valor porque a Brigada Político-Social
cando rematei o servicio militar, no ano 67, aos 15 días de licenciarme, que se decía daquelas así, viñeron a por min desde a Coruña, desde Monforte, o sea, desde a Coruña a Monforte, leváronme para Coruña e tal. E aí foi o primeiro bautismo. Tocoume un dos jefes comisarios daquela época, que era Claudio Ramos Albornoz, famoso, e que hai varios libros sobre él, xa morreu, que era comisario jefe da Brigada Político Social. Ali nos fixeron un interrogatorio bastante duro, con sangre polo medio, e escoitando os policías que tranquilos, que estuvéramos tranquilos, que eles se iban a tomar un whisky e iban a misa sin problema de ningún tipo. Mentras que nos acaban sangrando entre os lacayos, o sea, os compañeiros. E ese non me vou a explicitar e a detallar todo porque non dá tempo, eu quería ser isto breve. Pero ese foi o primeiro bautismo, ano 1967, e o sumario é o 311/67, que está moi referenciado en todos os que fomos condenados polo Tribunal de Orden Público. Entonces, daquelas, por unhas apreciacións daquela maneira, nos acusaron de asociación ilícita. Ese era o término que existía naquela época. E xa fomos condenados a 2 anos, unos e outros a 4. Quenes estábamos ali? Pois a maioría de compañeros que estábamos facendo un grupo de teatro no Faxo, na Coruña. E entre eles, o noso director, éramos todos da mesma edad, máis ou menos, 23, 24, 25, Manuel Lourenzo, San María, que el é, digamos, o guru do teatro en Galicia, porque viviu toda a vida disso, ten moitos libros publicados, tamén foi condenado, el a un ano. Ali estaba San María Castro Paz, que foi tantos anos secretario da Comisión Obreiras. Ali estaban os irmãos Porto. Ali estaba un profesor que está xubilado, que reside aquí en Vigo, Maximino Cacheiro Varela, e outros, non vou a seguir. Entonces, a partir daquelas, aqueles sí que foi o primeiro bautizo, non? Recurrimos ao Supremo, ganamos, e o único que pasamos é pola cadea de Coruña un mes, nada máis. Inda que a condena fora 2 anos. A partir daquelas, recién licenciado, como se decía e tal, do servicio militar, pois asenteime en Monforte, e en Monforte pois creamos unha empresa que era unha continuidade familiar. O noso pai foi mecánico, tiña un tallerciño pequeno, onde naquela época todos eran aprendices, e nos juntamos 3 irmãos e empezamos de tirar do taller, e digo solo pequenos paréntesis. Meu pai, que era, pareceme un bon artesano, non foi capaz de pagar a Seguridade Social e morreu sin siqueira cobrar nada da Seguridade Social. Ese era meu pai, pero era moi bon artesano. Pero ese, ele morreu no 85. Entón, que trato de nivelar un pouco na imaxe que sale en internet e en outros sitios da vida real. Con aquel taller, evidentemente, a base de créditos, chegamos a unha nave grande e eu exercí como xerente daquela empresa familiar dos 3 irmãos máis 20-25 empleados como 27-28 anos, que foi o que... E como eu era perito e son, e na prisión tamén me diplomei en Dereito, pois eu era un poquinho a cabeza visible da empresa. Pero cando deteñen a Ferrín o día 1 de setembro e a 15 máis, entre eles nós, os 3 días nos sacan a concesión. Nos tiñamos feito unha nave preciosa, con todo cariño e amor, todo que se pode entregar de pasión, está documentado por aí, de unha nave grande, e como eu era independentista, Crira España S.A. queda abolido o seu contrato de concesión. Coño, se nós fixemos esta nave para ustedes, é unha nave de 2.600, nos metimos en 40 ou 50 ou 60 millóns de créditos. Non, ustedes
independentista fora. O sea que foi unha condena xa. Entón, empezaron a vir os fillos. Por que relato esta autobiografía? Bueno, o primeiro fillo nace no 70, e o segundo no 74. Entón, un xa ten agora 50 anos e outro 46, dos cales estou orgulloso independientemente da dureza que lles estamos deixando, que para mí é total. E seguimos no traballo, tirando para diante, e ao mesmo tempo nas primeiras eleccións, falo así brevemente, me presento ás eleccións municipales e son elegido como teniente alcalde no Concello de Monforte, ano 1979, que foron as primeiras eleccións. E a miña proposta era que, como eu tiña un salario e tiña un sueldo e non vivía daquelo, non cobrei un céntimo nunca do Concello, o tempo que estuvera, porque eu iba ali a aportar. E daquelas ainda as tasas e as retribucións non estaban moi claras. Había toda unha lei do régimen local que era prácticamente dos estamentos e institucións anteriores e tal. Entón, que trato de decir? Compaxinaba a dirección da empresa, a tenencia da alcaldía, e ao mesmo tempo me salira. Fun un dos creadores do Sindicato Obreiro Galego, para que non o saiba, e en dúas palabras, é a orixen da CIGA. E na primeira dirección, onde estamos 20 personas con fotografía, está entre elas a miña, é dicir que son un dos fundadores orixinales, con outros moitos, do que é hoxe a CIGA. Entón, seguía militando en nos campos variados. E entonces dentro do PGP tiñamos e constaba escrito de que a ver se conseguíamos unha especie de aparato que respondera ás expropiacións mínimas que estaban facendo. A nosa loita grande foi contra autopistas del Atlántico, porque daquelas había un problema moi grande de indemnizacións que despachaban a todos os propietarios con pouco e a través da loita de queimarles algunhas máquinas e de pelear en diversos sentidos, porque participaba moita xente da zona de Pontevedra, se non vou detallar, conseguimos que a valoración dos terreos expropiados fora para outros conductos e incluso todo o que eran os servicios auxiliares da autopista, esta famosa autopista, que hoxe funciona, que o pago correspondiente, pois que tuvera máis accesos. Entón, daquelas nos deteñen a tres, precisamente eran os tres, dous de Vigo, Fiz Cabido, José Luis Nieto Pereira e quen vos fala, máis un de Pontevedra, Arturo Estévez, e outro Paco Atares. Entón, nos fóramos a expropiación dun pequeno banco para tratar de financiarnos. E, inda que fixemos a expropiación, o 1 de setembro de 1980, ás 5 da tarde, chegan ao medio de traballo e outros e nos detallen e tal. Daquelas a lei antiterrorista era 10 días, a base de interrogatorios, xa son días, Despois se reduciu a 5 e hoxe, se non hai prolongación e tal, pois son 3 ou 5. Pero daquelas eran 10 días. E daqui de Vigo, pois detuveron tamén a distintas personas, Méndez Ferrín, Fiz Cabido e algúns máis. Ben, salgo da prisión daqui da Avenida de Madrid 106 o día 3 de febreiro do 83 e me recupero, me integro de novo no traballo e morren meus pais no 85. O meu pai vivía comigo no mesmo na mesma casa e que quero decir que foi decisivo que cando morreron eles eu estaba un poquinho máis, xa había dos fillos, por suposto, pero estaba un pouco máis libre.
xa non tiña os condicionamentos. Ao cabo de uns días, ao cabo de uns meses de morrer eles, pois me pasa con a clandestinidade, donde reside en Portugal, e son un dos fundadores, con outra xente, do Exército Guerrilleiro do Pobo Galego Feire. Non veño aquí a facer apoloxía, sino que a poñer moi brevemente cual era a nosa línea. Era, en determinados problemas sociales que ainda persisten e que ainda están, como esa famosa estatua que tedes aí dos caídos, se vos fixades algunhas e algúns, que irades, ainda ten por detrás unhas cicatrices que lle metimos aí unha carga, pero como non encontrou resistencia, mordeu toda a cruz, e ainda están as cicatrices, pero eso fora xa nos anos 80, e xa pasaron 40 anos e a cruz sigue aí. Non sei, hai moita loita, se fixeron eu e outra xente participamos en moitas accións, e entón que trato de explicar? O que pretendíamos era que en determinadas loitas sociales que houbera unha resposta porque nos parecían interminables. A que lle chamo interminable? Pois a que a celulosa de Pontevedra leve desde os anos 56 explotando o país, exprimindo a savia, invadindo todo o país de eucaliptos para suministrarse, porque é súa materia prima, e a pesar de todas as loitas sociales que son, bueno, iba a decir infinitas non, pero moitísimas, celulosa sigue aí, o permiso sigue aí, e esas eran unhas das nosas ideas do plantexamento, é dicir, compaxinábamos loita política, porque todos seguíamos peleando políticamente, e tanto é así que na primeira etapa chegamos a ter 5 membros da dirección, o sea, na dirección nacional do BNG, chegamos a ter 5 compañeros que apoyaban o que estábamos construindo. Hasta que se produce no BNG a extinción, bueno, e daquela xente que en principio se chamou 22 de marzo e logo se chamaron Partido Comunista de Liberación Nacional, entre os cales estaba Mariano Valo e unha serie de xente, fora unha extensión moi grande da UPG, e apoian e se integran no noso proxecto. Seguimos para diante, pero enseguida empezan a vir as detencións e os procesos. Aproximadamente a raíz do exército guerrilleiro pasamos por nas detencións como 50 personas, e das 50 personas aproximadamente 20 e algo fomos condenados e pagamos a nosa prisión. Non se nos pudo probar ningún delito, e o día 29 de maio de 1988, estando esposado, que vos fala, ás 12 da mañá, cando me iban a levar a onde estaban o que aquelas se chamaban zulos, por unha impericia deles ou mala profesionalidade, había unha ventana aberta, eu tiña todo ben pensado e claro, porque tamén tiña 44 anos naquela época, e 2 fillos que sigo tendo, e como a ventana estaba aberta, eu vin a ocasión de tireime desde unha segunda planta, quedaron as cicatrices, quedou este brazo inútil, quedou unha perna tamén, falo así llanamente, e procedí con eles porque todo quedei así por negligencias, é dicir, podía haber morto, eso estaba claro, pero foi por negligencias médicas, peleei por o administrativo contencioso, cheguei ao Tribunal Superior e tal, e perdín todas. Pero estaba demostrada a negligencia médica, pero a persoas como nós non se lle reconocen os seus dereitos. E dende aquelas, por salir de fai 25 anos, exactamente da prisión de Herrera de la Mancha, despois de pasar 8 anos. As prisións, o que non sabedes, non sepades, son mundos dentro do outro mundo. Unha cousa é a prisión
dos dirigentes catalás que injustamente detiveron, e outra cousa é un político independentista é clasificado según entra de FIES, fichero interno de especial seguimento, e normalmente en primeiro grado. Entonces eso, as horas de patio son 4 horas ao día, normalmente non se sale acompañado e é un régimen interno moi duro, que é só a base de disciplina, de metodoloxía, de creer no que estás facendo, etc. Entonces, en estes momentos, ainda temos que siguen na mesma línea, pois uns 6 presos e presas que están en distintas cadeas do Estado. Non vou enumeralas, pero ni siquiera cumplen o reglamento penitenciario, que é que o preso debe de estar o máis próximo posible ao seu entorno social. Iso é a legalidade, o que dice o régimen general penitenciario. Pero, como son independentistas e están clasificados como FIES, pois o reglamento non conta. Hai protestas, levase moitos anos, pero non conta. Dende o 95 que salín, con moi boa fortuna, integreime outros 8 anos no traballo, na nosa empresa. Ainda aguantaba, ainda resistía, hasta que nos xubilamos. Iba menos porque xa non había venta, solo era reparación de camións, maquinaria agrícola e automóviles. E nos xubilamos os 3 irmãos e Facenda, esencialmente, por deudas pendientes, embargou e subastou aquela nave que habíamos feito con tanto cariño, que era o sacrificio de 2 generacións. Ben, para ir rematando, o que trato de explicar moi breve, porque quizás o tempo non dá para máis, é que son un dos que creu en todo o proceso do seu país e que tuvo a firmeza e a credibilidade de ir a pola independencia con todas as súas consecuencias. Eu militei no PC hasta o ano 73. Desde o 73 hasta hoxe sigo no independentismo. E a última das novedades é que fai 4 anos e 7 meses aparecen de Madrid uns 400 uniformados con careta e tal, e nos deteñen a 9 independentistas en Vigo a 4. Entre eles, o que vos fala. Vivo desde fai 17 anos no mismo andar, tomaron as escaleiras, meteronse 10 ou 12 no andar, no mismo andar, bloquearon o portal e pasaron na casa 4 horas aproximadamente, desde as 8:30, que eu sentía o timbre, e dije, quen será esta hora, as 8:30? Pois eran 40 uniformados que nos detuveron a 9. E nos acusaron, e nos acusan, de apoloxía do terrorismo. En todos os actos que programamos son sempre con autorización e con conocimiento por parte do goberno civil. Pero agora reclamar a independencia como facer un acto polos mártires de Carral, un dos fundamentos dese proceso, ou facerlle o recibimiento a un preso, que se é de Vigo, todos coñecemos, e son amigos, etc., pois dicen que iso é a apoloxía do terrorismo. Ou facer un acto contra a Constitución na plaza, aquí en Vigo, na Plaza da Constitución, que así se chama, pero contra o día do que eles chaman Constitución Española, pois tamén son un dos fundamentos. Que quero decir? Que para concretar que os 75 anos que son os que teño, levamos xa 4 anos e medio pendientes da Audiencia Nacional, e isto forma parte da autobiografía, porque non estou inventando nada. Entón, a gran sorpresa é que este proceso é como un fantasma que non ten principios nin fin,
primeiro nos acusan de pertenencia a banda armada. Despois sacan eso e poñen outra cousa. Nos retiran os pasaportes, nos dan os pasaportes outra vez. Nos meten a última, a algunha xente, pertenencia a banda criminal e apología del terrorismo. E a outros simplemente por apología, e os xuicios, que en principio iba a ser por o procedimento abreviado e aí as penas non poden pasar de 2 anos, aparece fai un mes unha petición fiscal de 102 anos para 12, porque na primeira detención detuveron a 9 e na segunda nos deteñen a 3. Por que os deteñen? Por facerlle únicamente o recibimento a un preso en Compostela, en un sitio privado, na Xentallo do Pichel, que é un centro social, porque aquel día estaba moi malo o día, chovía e tal, e se fixo no centro social. Bueno, pois, por eso lle piden por autorizar, o sea, por facer ese recibimiento a Antón Santos, doctor en Historia, entre paréntesis, entre aspas, por facer o recibimento, lle piden 8 anos ao fiscal. O xuicio non sabemos aínda, non ten fecha fixa. E estamos facendo unha campaña socializando a problemática en toda Galiza, non? Entonces temos reunións co BNG, con Mareas, con Izquierda Unida e tal, para que coñezan de cerca o problema e se socialice un pouquiño. Entón, este para mí, en parte, é un orgullo, e a conclusión sería que, independentemente, porque cando un fala de independencia, a independencia ten que ter unha integración no noso pobo o máis forte e sólida posible. Se non somos capaces de incrustar esa conciencia, ou que o povo teña esa conciencia aos niveles que fagan falta, pois o camiño vai ser difícil. E tamén hai que reconocer, por lo menos esa miña percepción, estamos en unha situación moi dura como nación, estamos en un país donde nin siquiera o idioma é respetado e defendido no ensino e están con parches, que está decaendo moito o uso do mismo. Pero aparte do idioma, a capacidade de autogobernarnos, de dirixir os nosos poderes económicos, a nosa capacidade, e que as clases populares realmente sexan as que teñan o poder por a súa loita e porque lles pertenece. Entonces, esta era en a esencia o que eu veño a contar na entrevista. Na entrevista o fago en 50 páxinas, Beiras ten outras 50, outro Bautista Álvarez tuvo as outras, e cada un conta, Suso Vega pois tamén ten as outras, e todos contamos isto no libro. En esta segunda edición se correxiron algunhas cousas e se aumentou un pouco o sector de entrevistas, non? E entón xa remato dicindo que, polo menos, aos meus anos, solamente un equilibrio e unha satisfacción me permiten ir ca cabeza sempre moi levantada, moi erguido, sin farronear, pero co orgullo de ter aportado todo o posible, tendo unha situación bastante boa económicamente antes de deixar a concesión, tendo un fogar estable, un reconocimiento oficial, por algo me fixeron teniente alcalde de Monforte, e terminar a vida da forma máis simple e casi como un orgullo, porque son eles os que me acusan. Non hai provocación, non hai, é que nos queren recortar, con que eles chaman as súas leis mordaza, que acabemos todos debaixo do seu talón sin ter unha capacidade para ser. E para ser povo, pois hai que necesitalo, hai que desexalo, hai que ter
a suficiente transparencia para que se dá todo, inda que ideolóxicamente non coincidamos, respetar esas aportacións de quenes entregamos, e aí é un plural non moi grande, pero amplio, pois a nosa loita, e nunca fomos por un único sentido, porque se mencionei antes o da creación do Sindicato Obrero Galego é polo orgullo. Si non menciono que foi un dos promotores da primeira folga do metal da provincia de Lugo, por lo menos na zona sur, pois é un orgullo, que antes non tiña nin convenio do metal. E a raíz daquela primeira folga, ano 76, se consigou un convenio de metal. Que eso a veces non son títulos ostentosos e que ao mesmo tempo deixásemos pois o que outros estiman esencialmente, que moitos pois empezaron a carreira de funcionarios e terminaron a súa vida de funcionarios, con todos os respetos, pero os meus fillos traballan hoxe con contratos de 3 meses, de 15 días, de 20 días. Non é que eu lles este negando o dereito que teñen ese funcionarado, pero é que os demais tamén teñen dereito e teñen que andar hoxe facendo contratos basura, traballos que son impresentables e que ao mesmo tempo hai unha desigualdade moi grande. Nós loitamos e pretendimos loitar contra estas injustizas. Conseguimos algo, eso é que nos mantei un pouco que a cabeza moi alta. Non se conseguiu moito polo que peleábamos, pero en esencia se avanzou. En certos conceptos demostramos que temos capacidade para loitar, facer o que fixemos e poder continuar. Isto un pouquiño o explico nas 50 páxinas do libro. E dou por terminado, se queredes preguntar, encantados, non me estendo porque está a cousa como está, porque moita xente iba a vir, pero non vou entrar no tema agora. A nosa función era esa, deixar un pequeno testimonio do que fixemos e como fixemos. E se queredes preguntar, encantado de respondervos, el por a súa parte ou para a miña. Vale. Quen queira que preguntar, animarse un pouquinho. Se non hai preguntas, nos vamos. Sí, sí, pero se hai, sí, claro. Existe un movimento armado como queren dar a coñecer moitos medios de comunicación en Galicia? Non. Descartado totalmente. Non, eso é un invento actual das institucións, non existe e incluso non quedou demostrado xurídicamente. Eu asistí aos 2 xuíces en Madrid, no Audiencia Nacional, de que houbera organización como tal de resistencia. O duro é que se non sin ter ningún argumento científico que dicen eles, pois os últimos detidos están nas prisións en Extremera e en Madrid, el réxime interno e como FIES sin proba de momento, por lo menos en casos concretos. Pero se a resposta é a violencia armada, fai anos que non existe en Galicia como tal. Esa hai que decirlo rotundamente. E o que tratan é de construir un mundo para que certos profesionales da represión xustifiquen dietas, xustifiquen argumentación non válidas para seguir disfrutando duns beneficios, porque hai moita xente que ten unhas dietas e que cando dicen que están controlando os posibles enemigos
para eles é un interés profesional, maiormente, non? Pero en realidad non existe. E con que justificación xurídica, con que probas xurídicas se manteñen esas persoas privadas de liberdade? Ben, pois mira, o último, un deles, Antón Santos, por unha firma que tiña en un documento de identidade que os peritos demostraron que non era falsificada, tuvo que pagar el e a súa compañeira María Osorio, tuveron que pagar 8 anos de prisión porque lle meteron a pertenencia á resistencia tal. El está fora, saliu fai 4 ou 5 anos, sigue no mismo, e a nos a acusación que nos fan hoxe a Audiencia Nacional é de promover actos donde se fai, dicen eles, apología do terrorismo. Entón, agora, un rapero, hai o caso de un rapero que está no estranxeiro, en Bélgica, non me recordo o nome e tal, pero saliu o xuicio estes días, o sea, porque os tribunales europeos, os tribunales do país onde está, non recoñeceron a jurisdicción que tratan de meterlle. E quen dice ese caso, pois hai outros, pero non hai un fundamento. Que con nova situación se irán terminando estas cousas, tempo a tempo, veremos. Nos levamos 4 anos e medio pagando abogados e estando pendientes de ir a prisión. Cuando non hai proba de ningún tipo. Pero ya cuando eres un poco mayor, ya no sé, ya deberían de dejarlo tranquilo. Verdad? Verdad que aos 75 anos debían de... Pero non, é que me queren moito. E aí están. É que me queren moito. E entonces, pois, o resto dos compañeros é xente de 40, 50 anos e están en un filo porque, respondendo a túa pregunta, aí, cando estás pendiente dunha sentencia e dun xuicio, estás en un impasse, estás aí que a túa vida, se estás metido nunha hipoteca ou se tes un negocio privado ou eres autónomo, como é o caso de algún, aquí o Bar Bouzas, está no mesmo xuicio que eu, o seu irmão Salvador, estamos no mesmo xuicio. Unha rapaza que traballa moito na ecoloxía, a Sabela, pois está no mesmo xuicio. Isabela nunca hubo que a violencia revolucionaria ni tal, pois estamos no mesmo xuicio e levamos 4 anos e medio. Entonces esperemos e a ver que pasa, pero non teñen, despois de entrar na cadea, a edad pode ser un factor, pero unha vez condenado, sentenciado e dentro, porque se biolóxicamente non aguantas ou tal, pode haber, pero levan igual e te introducen igual e te castigan igual. E, bueno, quizás me estendí un poquinho, pero iso é o caso dos outros que interveñen, pois teñen outras vidas distintas. Eu falo da miña e do que me tocou. Daría para moitas horas, pero non é o momento, nin tampouco tal. O que sí é o que acabei de decir. De neso me reafirmo e continúa. Yo pienso que está bien, yo le admiro que traballara ben polo ayuntamiento e todas esas cousas, aunque eu sempre penso que a veces en vez de ir por, a veces máis tal, hai que ir máis con... Hai opinións, e entonces temos a veces distintas concepcións e o mundo é así, o sea, hai variedade de opinións, de metodoloxías, pero que si está claro é que a independencia temos que, para chegar algún día a unha capacidade de autogoberno, se non o construímos nós,
nadie o vai a construir. E Galiza está en camiño de desaparecer como nación. Si seguimos con personaxes que nos están gobernando dentro das institucións, sinceramente, terminemos como terminaron outros povos, e non vou a mencionalos, pero a Bretaña prácticamente está desaparecida como loita nacional. E, sen embargo, pois tiña unha entidade propia, unha identidade, pero o Estado francés tamén é moi centralista e non quixo que houbera bueno, que quero dicir, se Galiza sigue por este camiño, posiblemente dentro de poucos anos quedarán 4 cousas folclóricas, etcétera, etcétera, pero de unha identidade e de un ser olvidémonos. Hombre, eso siempre está en los libros y esas cosas. Sí, claro. Alguén ten que escribir. Pero os libros, eso era bom, que tuveres. Pero a veces hai que facer actividades e levarlas para diante. Bueno, pois entonces non pensa que o de perseguilos a vostedes pode ser para que a xente meterlle medo e que non se metan no independentismo. Unha das finalidades é esa, é dicir, se enseñamos os dentes e estamos tratando de reprimir a quen se sale dos estamentos oficiales, este é un camiño para tratar de que nadie se anime porque vamos a por vos. Ahora, en todas as loitas de liberación nacional, sea Irlanda, sea donde a houbera, sempre foi un proceso entre o establecido e o querer ser. Se ese proceso non se dá con unha forza suficiente, pois termina dominando o colonizador, o que ten o poder, o que impón as súas normativas. E o represor non vai estar a favor do loitador, ou loitadora. Vai ser difícil, non? Entonces, unha das finalidades deste xuicio é tratar de decirle ao noso povo, a parte que lle corresponda, de que está o Estado que manda e ordena e fai da xusticia o que cree convinte. Porque o noso xuicio é unha nube con unha volubilidade tremenda. Non vou a repetilo, pero primeiro iba por un lado, despois foi por outro, despois foi por outro, despois o abogado nos dice que iba a ser procedimento abreviado e as penas non podían ser maiores de 2 anos, e logo a Fiscalía aparece con unha petición de 102 anos. O que quere decir que os conceptos xurídicos teñen unha mobilidade tremenda, verdad? Bueno, alguna cousiña máis? Pois agradecido. Y cuando vayamos hacia un mundo globalizado, al final, As identidades individuales Pero o mundo globalizado é un interés masivo. Pero unha cousa non ten que ver ca outra. sí, Eu penso que se debe gobernar mellor desde o pequeno, o sea, desde a proximidade é máis fácil gobernar que pretender de gobernar todo un plan globalizado. E ao mesmo tempo a globalización témola aí xa, o sea... Pero yo pienso que apoyándose en la cultura del pueblo, el pueblo nunca morirá de todo. Evidente, agora dixeches unha cosa, se nos apoyamos na cultura do povo, é difícil que a globalización sea tan homoxénea que todos falemos o mismo idioma, que todos teñamos uns hábitos culturales iguales ou parecidos. Por eso, a cultura do povo é que prevalece. Non impide que o que se fai aquí se venda en China, o sea, a globalización en plan económico estará. También lo puedes hacer como hacen las grandes compañías, vende lo tuyo. Claro, o que Vende tu idioma o vende... sé un buen negociante, un buen... Xa, pero... No sé si me entiendes, pero yo me Sí, entiendo. entendo, pero os procesos son complicados. Bueno, algunha cousiña?
damos por terminado este acto, agradecervos a presencia e que non teñamos tanto medo, porque esta non é unha zona de risco e entonces se temos precaución e tal, temos que tirar para adiante como podamos, vale? Zona de Pues risco nada. para coronavirus ou para... Para que- Para-